Como ven sendo habitual por estas datas, antes do inicio do curso, Novas Xeracións da Pobra está a realizar unha campaña de recollida de material escolar. Todo o recollido será entregado a Cáritas Parroquial, que se encargará posteriormente do seu reparto entre aquelas familias máis desfavorecidas do municipio. Dende o colectivo inciden na importancia desta iniciativa solidaria, que ten como único obxectivo que todos os nenos do municipio dispoñan de material escolar para poder iniciar o curso con normalidade, animando a todos os pobrenses a participar na campaña. Hoxe damos comezo a esta campaña de recolla de material escolar que levamos xa 5 anos realizando ao inicio de cada curso. Trátase dunha iniciativa solidaria coa que pretendemos facer máis doada a volta ás aulas de moitas familias. Creemos que, aínda que se trate dun pequeno xesto, pode supoñer un gran alivio para as familias que se encontran nunha situación de dificultade. Todo o que recolectemos, todo o que as persoas, os veciños e as veciñas do concello traian, imos a entregalo a Cáritas, que se vai a encargar de facer o reparto entre as familias. Queremos aproveitar a ocasión para dar as grazas aos nosos veciños e ás nosas veciñas pola boa acollida que ten sempre esta iniciativa, pola súa implicación e, por suposto, tamén darlle as gracias a Cáritas Parroquial pola súa entrega aos 365 días do ano. Aquelas persoas que queiran colaborar con esta campaña poderán facelo ata o sábado, achegándose ata os Xardíns Valle Inclán, en horario de 10 a 2, entregando dende libros de texto e de lectura a libretas, mochilas ou calquera tipo de material que puidera ser necesario durante o curso escolar.